Hola, queridos amigos y seguidores de Asento do Moucho. Tenemos aquí un pequeño espacio para herbas, imos yo a dicar as plantas parásitas. Estamos agora mesmo nun bosque de frondosas, no que se chama unha fraga, un bosque atlántico caducifolio. Dentro del podemos atopar un montón de plantas, até incluso estas que aguantan muitísimo a calor, como son estas xestas, esta xesta ademais de porte arbóreo, esta xesta grande, baixo a que nace unha planta moi especial. Hai plantas que son verdadeiramente parásitas, é dicir, necesitan de outras plantas para poderse alimentar e sustentarse e así lograr a súa labora reproductiva dentro do bosque ou dentro da natureza. Estamos a falar concretamente da Cytisus. Agora xa perdeu toda a cor, estamos chegándonos ao outono, onde esta planta acaba por secarse definitivamente. É unha planta pois que necesita da fotosíntesis que realizan as xestas e outras plantas baixo as raíces onde se albergan para alimentarse do que esta fotosíntesis aporta ás plantas que son parasitadas. A Cytisus, unha planta parásita, totalmente parásita, agora mesmo sen cor ningunha, que habita, como podedes ver, nos nosos bosques galegos, aínda que non lle prestemos moita atención. Imos seguir camiño, a ver se atopamos máis plantas, máis para falarvos aquí, no espacio de herbas, en Asenda do Moucho.